Pasadas as 11 da mañá comezaban a chegar as primeiras embarcacións ao porto de Testal. Tras 2 horas de actividade, os mariscadores apenas puideron apañar o tope de berberecho fixado en 15 kilos. E se este escaseaba aínda moito máis a ameixa, na que foi imposible cubrir os cupos establecidos en 3 kilos de xapónica, 2 de fina e 2 de babosa. Non hai nada. E che dixo, eu teño 50 anos, desde os 16, nunca vin isto. Vin cierres millores. Fatal, non hai nada, está moi mal, de feito non collemos o tope establecido nin nada, nin de berberecho nin de ameixa. 2 horas e non nos dou tempo nin a coller o berberecho, pinta moi mal. Non, é pouco berberecho hasta a costa, ameixa nada, nadiña. Este mal arranque non supón unha sorpresa para a confraría que xa detectara nas mostraxes a escaseza de marisco de talla comercial. O 80%, o 75% ao berberecho non daba a talla comercial. E a japónica igual, a ameixa. E a babosa tamén un 90%, non dá a talla. E a fina tamén, non creceu do ano pasado este. Creceu un pouquiño en agosto, pero dou un parón en setiembre, e agora parece que está crecendo algo. Haberá que agardar a evolución durante as próximas semanas, cando agardan que vai medrando e acade un mellor prezo. Home, eu penso que ha de ir medrando, pouco a pouco ha de ir medrando, pero non hai eses cupos e cupos, nós puxamos 15 kilos de berberecho a flote, a nova pé, había xente da flote que quería 30 ou 40. Para qué? Para coller os 2 días, se cada non está chea ainda a vianda, porque vai enchendo ahora no mes de outubro, vai enchendo, así como pasan as semanas, os conserveiras pagan máis e a vianda está chea. Se o quitamos, non está ben chea a vianda, vai barato, ou vai a €1 de cuarta, nós non queremos facer ese riesgo. A ver como vai na subasta a tarde, e pois vamos decidir se subimos ou non o cupo. Aínda así, as expectativas non son optimistas, polo que os profesionais auguran unha campaña modesta e non moi longa. Pinta moi mal. O ano pasado mala, este ano pinta peor. A ver, nós vamos traballar hasta xaneiro e pensamos que habíamos de traballar en marzo e abril. Iso é o que pensamos, porque vai crecendo, vamos ser optimistas, vai crecendo pouco a pouco e vamos quitando pouco a pouco.